Diego López da Molinera. Un aplauso, por favor. Bueno, pois, moi bons días a todos. Hoxe imos facer 4 platiños do que estamos servindo no noso menú de degustación. Un pouquiño a xornada marcouse como a cociña de autor. E imos facer 4 platiños que servimos no noso menú de degustación. Nós, como sabedes, pois somos un restaurante cun corte, unha carga bastante tradicional que nos gusta levar e que nos gusta respetar, pero sí que facemos outras cousas e sempre pois xogando con esa presencia tradicional, non? Imos ter vexetais, imos ter algo de peixe e imos ter carnes da zona tamén. Nós ali o menú de degustación son sempre 6 pasos aproximadamente, pode variar un pouquinho según o mercado, e 2 postres. Empezaríamos cun aperitivo e o primeiro pois hoxe que imos preparar vai ser un dos primeiros entrantes. Un produto que traballamos casi todo o ano é o atún vermello, que é o pratiño que ides a probar hoxe. E nada, o que facemos é un corte, compramos lomos de atún da mellor calidade que poidamos e marinámolos lixeiramente con solla de aceite 2 días, envasado vacío. Sí que é moi importante o tema do envasado vacío pola ósmosis. E despois simplemente o que facemos é marcalo nunha tixola moi quente. Nós traémolo xa marcado porque empregamos tixolas de ferro, destas vellas, curtidas, porque son as que mellor nos funcionan. Entón, pois, conseguimos unha textura, pois, ídela probar, que é como unha gominola, prácticamente, non? É super goloso na boca. Ese sería un dos produtos principais que empregamos. Nos menús procuramos tamén ter un nivel de acidez bo, porque sempre é importante, pois, empezar con algo de acidez, ben sexa cítrico ou ben sexa, pois, de vinagre, non? Neste caso, o que estamos colocando pois é unha emulsión que facemos a base de peixe e limón. Nós o que collemos son as cabezas de merluza, tamén empacámolas ao vacío con un pouquinho de aceite de auga e cocémola e conseguimos unha xelatina natural desa maneira, vale? Non é ninguna xelatina elaborada de outra maneira, unha xelatina fresca. Ademais, hai xelatinas animais tamén no mercado, pero estas son frescas elaboradas por nós. Eso deixámoslo enfriar e cun pouquinho de axuda de allo e de aceite de oliva e zumo de lima conseguimos, pois, eso, unha textura de mayonesa, pero con todo o sabor do peixe e con esa potencia do cítrico. Despois, aí un pouquiño onde o levamos a nosa zona é nesta elaboración, neste preve, que é un preve de galo de mos. O que facemos é estofar galos totalmente tradicional, pois cada un ca súa receta, e despois, finalmente, trituramos esa salsa con unha parte de cebola importante para conseguir esta textura así cremosa. Nesta receta tamén empregamos vinagre, vale? O que falábamos un pouquiño antes da acidez, vale? Que para comezar, pois, sempre che abre as papilas e sempre che incita un pouquiño. O atún non lle poñemos sal xa, vale? Porque non o precisaría, pola solla, que xa lle dá un puntiño salado. E para rematalo, pois, remataríamolo cunha pouca cebola encurtida, vale? Un pouquiño máis desa acidez que nos vai a incitar a comer un pouquiño máis, vale? E por último, pois, imos a rallar un pouquiño de lima fresca. Imos facer 4 platiños, entón imos ir así un pouquiño rápido para que dé tempo. E calquer cousiña, pois, xa me ides preguntando, non? Vale, pois isto sería o que sería o primeiro entrante do menú, vale? Antes teríamos un bloque de aperitivos e comenzaríamos así. Sempre vai esa estrutura. Agora comeza o bonito, pois cambiamos a bonito, ou podemos empregar peixes azuis como xurel ou como rincha, non? Pero sempre eso, buscando un bocado de acidez e un bocado un pouquiño goloso, que é o que xuntamos con esa salsa de galo. Ao final son produtos de fora, pois os cítricos, a cebola desa maneira encurtida non é moi típica, o que é o atún tampouco é típico de aquí, pero movémolo aquí, pois, con ese fío conductor que é o galo de mos, non? E, bueno, vamos a seguir agora cun pratiño de espárragos que xa están acabando a tempada.
Nos, en torno a 4 ou 5 veces ao ano, recibimos algunhas caixas de espárrago da zona de Ulla. Hai un produtor aí en Boqueixón que ten uns espárragos que suelen ser delgadiños, simplemente hai que pelalos e pódense saltear directamente, porque non son espárragos, digamos, tan duros como os que veñen de Navarra, non? Un espárrago moi tenro, pero sí que temos que complementar mercando en Navarra, porque non nos alcanza, non, para dar servicio no restaurante. Agora, o que vai ser é un pratiño de espárrago blanco, salazós e afumaos. E vamos ir un pouquiño no mesmo, vale? Cousas de aquí e cousas de alá. Os ingredientes van ser un pouquiño de mayonesa, que alixeiramos un pouco para que non este tan dura. Esta é unha salsa que facemos a base de chiles afumados, uns chiles afumados que guisamos con tomate e que alixeiramos cun pouquiño de aceite de girasol, montando tamén como unha mayonesa para que non sexa tan picante, non? Estos son unhas ovas de San Martiño, o San Martiño, o peixe de San Pedro, nós mercámolo, e cando está mellor o peixe, que cando máis o mercamos, sempre trae unha cantidade de ovas tremenda. O mellor nun peixe de 3 kilos, pois pode che vir un kilo de ovas, non? E, bueno, eso para os números son complicados. Entón, pois, nós sempre procuramos sacarlle un poquinho de partido a esas cousas. Entón, nós que facemos? Recepcionamos o peixe, collemos a ova, sacámola procurando que non rompe en ningún momento, e introducímola en sal, vale? Deixámola en sal 24 horas, dependendo un pouquiño do calibre, e despois conxelámola para non ter problema, xa que isto ímola servir cruda. Aí o que facemos é quitarlle esa bolsiña exterior, non? Que é o que agarra as ovas. Isto ten pois unha ova moi gorda, a diferencia de outros peixes, non? Non sei se apreciará, pero é unha ova dun tamaño considerable e que estoupa na boca, é moi agradable na boca. Entón aí temos ese punto de salazón, non? Ese punto de salazón pois que é moi típico aquí na zona pois polo tema do cocido, e aí temos un punto de salazón. Que facemos aí? Mesturamos pois con un poquinho de esa mayonesa de base e conseguimos pois esa mayonesa de salazós, vale? Vamos darlle unha pequena rotura e o que facemos é mesturamos. Isto ao final pois o que nos fai é enriquecer moito a mayonesa, danos ese punto de sal así distinto porque é esa sal da salazón, e danos ese punto de mar e de frescura, non? Vamos ir colocando xa un par de ingredientes. A salsa de chile, ao final, o principal que queremos é que dé ese toque de afumado, vale? Non queremos, ainda que nos guste o picante ou tal, pois a idea no prato pois non é que vaya moi cargada de picante. Entón vai nos dar ese punto de afumado, ese punto sabroso, porque vai guisado tamén con todo o tomate. Temos esa mayonesa de ovas que falábamos, estéticamente queda moi chula, e despois pois ten un sabor e unha textura tamén moi boa. O espárrago, neste caso, estes non son do Ulla, vale? Estes son dos de Navarra, entón si que os cocemos lixeiramente, cocémolos un pouquiño e incorporamos un pouquiño na cocción de leite, sal e azucre para correxir a acidez, vale? Porque senón o espárrago pode chegar a amargar. Te falta mucha? Vale. Pode chegar a amargar, entón, pois nada, témolo cocido xa ao punto. Hai moita xente que o espárrago fresco, pois, non o conoce. Aquí en La Linxa podes encontrar con facilidade nalgúnas froiterías. É outra historia, vale, non ten nada que ver. A veces venen clientes que din que a mí non me gusta o espárrago porque están acostumados ao espárrago de bote, non? E non ten nada que ver, vale. E nada, colocamos aí sobre esa salsiña. E para reforzar un pouquiño ese toque afumado temos lardos, vale? Lardos dos touciños afumados que empregamos para o cocido, pois esa zona tan graxa que non é tan agradable ao mellor na boca, pois empregámoslo neste tipo de platos. Cortámoslo moi fino na cortafiambres. Isto vai nos potenciar un pouquiño o tema da salazón, vai nos potenciar un pouquiño o tema do afumado, e vai dar ese aporte de grasa tamén, pois que o paladar, pois,
agradece e reacciona, vale? Isto nós na casa pois poñeríamos nunha salamandra, que é unha especie de, digamos, é como un forno, pero que quenta por arriba direito, e acabaría de fundir esa grasa, vale? Ese sería un dos segundos entrantes, así que facemos, vale? Imos seguir agora con outro prato. Aquí xa vamos tirar da cacheira, non? Do porco daqui da zona. E aquí o que temos é unha terrina, vale? Con esas papadas, con todo ese cacheira, poñemos un poquinho en lacón, desalámolo ben e despois sobrecocémolo. Sobrecocémolo moito, e cando temos xa moi blando que se desfai, pois seleccionamos apartando os osos e o que facemos é un fiambre, non? Prensámolo entre dúas bandeixas e con peso prensámolo. E o temos isto, ao estar frío, vale? Isto podémoslo manexar de moitas maneiras, pódese cortar, pódese freír, porque ten suficiente xelatina como para aguantarnos. Eso estámoslo aquí dourando, vale? Ímoslo deixar dourando. Como vedes, pois, cadra hoxe que hai bastantes pratos que son un poquinho de mezcla de mar e de montaña, vale? Despois, por outra parte, aquí temos feito un caldo de cocido que enriquecemos así un poquinho especiado con sofrito e que ligamos con un poquinho de tapioca, desa tapioca que se emprega para ligar a sopa, pois ligámola con eso, vale? Entón, imos ter sempre un poquinho de textura no medio e vai nos facer un poquinho máis divertido. E imos poñer unha base deso, vale? Ten unha textura espesa, pero é o que buscamos. E despois outro dos ingredientes vai ser sardiña afumada. Unha sardiña pois en salazón e con lixeiro afumado. Este é unha semiconserva, vale? Pódese facer, pero neste caso pois ainda a sardiña non está ao 100, entón mercamos semiconserva, vale? Semiconserva ao final é unha conserva como as anchoas, que hai que guardar no frío para que non se nos estrague. Aquí, pois, vamos un pouco ao mesmo, vale? Temos ese caldo de cocido, temos todo este sabor da terrina, porque leva un porcentaxe de caldo tamén para que manteña moito sabor. E queremos eso, un bocado moi meloso, que acompañe, pois, dese preve potente de sabor a cocido, dese preve con esa texturiña, e que imos rematar, pois, ca panceta, vale? Ca sardiña, perdón. E nada, deixaríamos aí ese trociño e iríamos rematando pois con esta sardiña afumada. A verdade que este é un dos pratos que está sorprendendo porque eso, hai moita xente o tema como que non lle pega, non? O tema da salazón da sardiña ca terrina, pero ao final pois son dúas salazóns, non? Entón pois sí que funciona. E a terrina ten todo ese sabor do cocido, pero ten tamén toda a textura blandiña, ese punto de salazón. Ese sería outro dos nosos pratos. Despois, aquí o que faríamos, isto serían 3 entradas, digamos, non? Iríamos a un prato de peixe, pois peixe de mercado, que non trouxemos porque preferimos empregar outros produtos hoxe, e rematamos sempre cunha carne da zona, vale? Ou ben vaca ou ben tenreira. Neste caso, pois temos solombo de tenreira, vale? Que o que facemos, bueno, témolo ben atemperado e simplemente, pois, ímolo cociñar un pouquiño para que selle e para que nos quede pouquiño feito, vale? Ali sí que servimos un pouquiño ao gusto. Despois temos tamén este famoso chícharo, o chícharo bagua, o guisante lágrima. Este é un produto que se empezou a comercializar moito na zona do País Vasco e que agora pois xa se topa moito en Galicia por parte de algún produtor, vale? Ten unha estacionalidade moi pequena, coséchanse de noite, porque de noite os azúcares están máis presentes, entón o chícharo está máis dulce, e ti isto mételo na boca e directamente o que fai é estoupar, vale? É todo auga, casi non ten esa textura dura do chícharo. Isto simplemente, pois, o que vamos facer é darlle asustalo un poquinho, vale? Non precisa cocción prácticamente. Entón, simplemente, con que nos colla un pouco de calor xa nos é suficiente.
xa o retiramos. E ímolo ir escurrindo. Non queremos que se nos pase demasiado, vale? É simplemente coller un poquinho de textura. A carne xa casi a temos. E o chícharo ímoslo aliñar un poquinho con un poquinho de sal, un poquinho de aceite. E despois, para rematar o prato, pois temos tres acompañamentos, digamos, non? Por un lado temos un preve de carne que facemos, pois eso, a típica preve de carne que se fai con osos tostados, con viño tinto, verduras. En moitas horas, pois conseguimos un preve de carne cun sabor moi potente, cun toque dulzón porque carameliza as verduras e que nos vai axudar moito. Despois, por outro lado, temos esta mostaza violeta. Esta é unha mostaza que se fai na zona de Francia e faise con bagazo de uva tinta, vale? Cando os grans de mostaza póñense a fermentar, engádeselle en campaña o bagazo da uva tinta e elabórase a mostaza normal, vale? Entón, ten moita tanicidade, como un viño, digamos, e é bastante máis amable, vale, ca a mostaza normal. A carne xa teríamos, isto ideal sería que repousara, vale, así uns 5 minutillos, máis ou menos. E despois, outro dos ingredientes vai ser esta crema, vale? Isto, nós cos cebolís que cultivamos, digamos que o cebolín ten tres estancias. Ten a época que é máis tenro, que é como un allo tenro, dereito de todo. A segunda época, que é cando xa empeza a formar a cabeza, empeza a estar un pouquiño xa esa piel dura, que hai que pelala, non seca, senón dura. E despois, por último, cando xa está formada toda esa piel, retírase, igual que unha cebola, vale? Eso estendémolo, pois, nunha adega, estendémolo de todo para que seque un pouco, para que perde cualquera humidade que nos impida conservalo. E despois guardámolo en sacos con perforados, vale? Sacos para que respire ben. E guardámolo nunha adega, e de vez en cando nesa adega, ou pode ser nunha lareira, facemos algo de fume. Non algo tan exagerado como un chourizo, pero sí que facemos algo de fume. Eses cebolís coséchanse máis ou menos en torno a 15 días daqui para diante, dependendo da climatoloxía, e cando máis os consumimos, cando os transformamos é en outubro, vale? En outubro collemos todo ese cebolín, está xa no punto, xa ten o punto de afumado que queremos, ese punto de secao, e tamén para non perdelo, deixamos unha parte para sementar a temporada seguinte. E con outra parte facemos esta crema, vale? Unha crema que vai a base deste cebolín con un pouquiño de nata e un pouquiño de caldo de galo. Vale, ten un pouquiño de toque dulce e vai nos ir moi ben, sobre todo co chícharo. Deixamos caer unha pouquiña. Os chícharos sí que é importante servilos quente, vale? Aquí vai nos enfriar un pouquiño, pero é moi importante. E a carne, pois, unha vez repousada, pois xa variaría un pouquiño según o punto que quixéramos. Vamos a poñer un pouquiño de sal. E rematámola, pois, con un pouquiño dese preve, vale? Que a mí sempre me gusta nos pratos de carne, pois, dar unha boa salsa. Ao final, unha boa salsa de carne refrexa moito a cociña de un restaurante, non? Porque sabes se usan polvos, se non usan polvos, e refrexa moito a cociña. Imos dar a probar o pratiño de atún, vale? Se queredes podémoslo ir pasando. E nada, o atún, como vos dixen, está mariñado, está congelado, podelo comer tranquilamente. E agora o que facemos é rematalo, pois, con ese pouquiño de lima, para darlle frescor ao final. E como vos decía, pois eso, levamos a emulsión esa feita a base de peixe, levamos o preve de galo, o atún mariñado e esa cebola encurtida, vale, para subir un pouquiño de acidez. Podemos ir pasando. A ver que vos remato eses. Espera que che boto un pouquiño.
Deixa, deixa. Sí, pode xa. Ides ver que a pesar de que o xugo de galo é bastante potente, o ter ese toque de vinagre, pois, fais un pelín máis lixeiro, é como que apetece así para as entradas. Aí está. Non sei se tedes algunha dúbida, algunha pregunta. Non hai preguntas, non? Falta Baldomero este ano, debe estar na misa, entón non hai rolda de preguntas. Debe estar atrás, aí. Aí ya tocou, Colle, non, cubertos tiñades por aquí? No, caeron, pero collémolo coa mão. Vale. Agárrate aí, ó. Espera que che teremos uns cubiertos. Colle aí. Queredes unha tapiña? Colle, non queres? Probade, sí. ¿Tenéis por ahí? A mí me viene el cocinero y todo. Acuérdate de mí, que yo también te Tengo el micro abierto. aprecio mucho. Colle aí unha. Non lle bote la mão. Espera un segundo. Está brutal, Sí. Buah, qué rico está. El rollo de sal, tío, queda ahí. Sí, porque te agasolla. Para darlle celos, para dar. Xa comestes o... Pero non che soube un Pretencioso. Pasa, xa aproveche. Colle.
entregados, Toma, coge unha. Pasade se queren repetir, Sí, volvede a pasar, que agardar algún pa vos. Sí, dá igual, ainda que sexen distintos. Bueno, pois isto é un pouquiño do que facemos na nosa casa. Penso que todos máis ou menos sabedes onde estamos. E nada, moitas gracias e gracias por estas iniciativas, vale?